Hai anos que Carlos Gómez vén denunciando o que considera unha discriminación para os mariñeiros das comarcas do Barbanza e Muros-Noia. O Ministerio esíxelles a realización de cursos obrigatorios no Centro de Formación Marítima de Bamio, en Vilagarcía, para poder embarcar. Sen embargo, como a distancia dos seus domicilios é menor de 50 quilómetros, non poden acceder a axudas para dietas nin desprazamentos. Tampouco teñen a posibilidade de aloxarse no propio centro de formación, que dispón de dependencias habilitadas para este fin. Consideran que esta situación supón un agravio comparativo co resto de mariñeiros doutras comunidades, que si reciben axudas para asistir aos cursos. No nos están pagando los viajes y no nos dejan dormir en Bamio porque no pasamos de 50 kilómetros. Y no hay derecho, porque todos los que vienen de fuera sí, y los de Noia no podemos ir en transporte público porque nos mandan ir por el Confurco y ahí no tenemos transporte público. Boiro no le pagan la comida, Rianxo tampoco, la Sierra de Otos tampoco. En Pontevedra pasa lo mismo, si no pasas de 50 kilómetros no tenemos derecho a dormir allí y no hay derecho porque eso es a nivel nacional. Gómez Mariño iniciou unha recollida de sinaturas que foron remitidas ao Instituto Social da Mariña e conseguiu mesmo que a súa proposta se debatera no Congreso dos Deputados, a iniciativa do BNG. Sen embargo, a día de hoxe seguen sen solución. Conseguí 400 firmas para que nos paguen y nos dejan alojar allí, porque es a nivel nacional, nos descuentan como todo marinero. La Constitución española nos dice que somos todos iguales, todos que vienen de fuera le pagan los viajes y le pagan la estancia, porque allí hay para dormir. Y lo que no hay derecho, que unos sí y otros no. Por ejemplo, yo tuve que ir en coche y no me pagaron nada. Na actualidade son máis de 1000 os afectados por esta situación, xa que é preciso renovar os cursos cada 5 anos, tanto para mariña mercante como para pesca, e tan só existen en toda España dous centros homologados para impartilos.